Bueno, se viñemos a apoyar a movilización da Coordinadora Antiprivatización da Sanidade da Marea Branca de Galicia, que se está a coordinar tamén coas movilizacións de Madrid, en contra, obviamente, dos recortes que estamos a sufrir na nosa sanidade pública e da privatización de servizos. Contamos xa, desde a entrada de Núñez Feijóo na anterior legislatura, casi con 3.000 profesionais menos e cun orzamento que diminuiu un 21%. Do restante, a metade está privatizado. Así, evidentemente, non se pode prestar unha sanidade pública de calidade para todas e todos, e entendemos que dende Esquerda Unida imos defendela e apoiar todos os movimentos como este que traballen en prol desa sanidade.